Que é para o Boas tardes, moitísimas grazas por estardes aquí, así algúns e algunhas pois, entendendo que comeza o curso e tal, aínda que, bueno, nós xa o que é autor, que ademais é amigo, o cal pois, me fai máis ilusión, e ás veces tamén desa banda da que estades vós, cousa que, pois a verdad é unha satisfacción, non, tamén. Traballador incansable a prol da cultura e da literatura, e iso pois para nós por suposto un orgullo. Moi boas tardes a todos e a todas. É unha auténtica honra estaros aquí e participar no proxecto de dinamización cultural desta galería e ao tempo atender a chamada amábel dunha amiga como Yolanda. O que se me pide é que faga un poquiño de unha mostra de que puido ser o meu percurso pola poesía, tería que remontarme máis ou menos ao ano 89, tamén da mesma época dos mediados de 90, e é unha especie de poética. Cando chove, vexo sempre unha menina despida no patio que sorrí e baixa os ollos até perdelos nun arroio gris. Para escrever hai que escoitar o silencio, dicía o poeta, o cual é cousa incerta. Cando chove, é esa menina que me chama no patio con seu ollar, á que abro a xanela para estender a miña man, que lle ofrece migalla suspendida, que ela come complacida en cuanto me alimenta a min de poesía. Na praza entra o sol e a xente pasa, portando os seus prófugos desexos de sabor coruñés. Mais un xardín falso, máis unha andanza por un camiño de escuro sal, a deixar sempre atrás un mar de cortesía esgotada e sangues con cores de antaño. Os papeis no chao danzan nas direccións permitidas na cidade. E esa torre, feita tal vez por alguén para abrigarse dos ventos do norte, pedra sobre pedra, en cuanto en ela se descasca o ánimo da brisa, anuncia desde o alto un novo mar morto, seus ósos nus no leito da praia. De mañá, a cidade doente polo fume, olla as mans palpitantes do amañecer, ese momento en que duramente transpira. Os primeiros raios do sol secan o suor dun xardín de papel con pombas deseñadas. Sepultura de aves, esta cidade de grinaldas. E o segundo de A cidade engrinaldada. A cidade adormece as súas uñas de prata. Sob as rúas, un río demora un pensamento cautivo. Entón os rumores da cidade, no silencio sen luz. Un insecto saltita sobre o chan ardente das rúas, esas arterias en que o sangue negro se consome, eses pasadouros que pavimentados cada día de novos desexos, recollen os restos de zapatos lentos que viran, dubidan, procuran o beco afastado e fráxil que conduz ao segredo da cidade, ao cimento húmido do seu corazón. Foi unha revista predestinada a morrer no sétimo número. Cada número deles estaba íntegramente dedicado á poesía dunha cultura lusófona. O segundo número foi dedicado á poesía galega. Non me digáis que andar é cociñar os pasos con tempero amargo, mastigar de presa a brisa dun amor pequeno, vender a barriga por palla trocala. Se as asas do amor non fosen para nosa alma, outras esmolas nos darán reinados no corazón certo dun amor máis amplo. Non castigueis esa pena, símbolo errático, lixeiro corazón dun diminuto destino a toda parte aberto. Desvelado, o poeta descobre o misterio irresolúbel, unha verdade solúbel no corazón.